Nesa altura as escritoras eran autodidactas. Algunhas tiñan pais excepcionais, como Emilia Pardo Bazán. O pai de Emilia Pardo Bazán díxolle: eres unha muller, pero non esquezas que tes as mesmas posibilidades e que podes facer o mesmo que os homes. Bueno, quen tivera ese pai, sabemos que non eran bueno, abundantes. No século XIX, a educación era a teima mayoritaria do feminismo. En toda Europa estaban falando de que as mulleres tiñan que reclamar educación, porque era así como podían ir aprendendo a estar no mundo e a ser igual. Mesmo así, a maioría das mulleres españolas non van ser escolarizadas até que se instaura a democracia na nosa sociedade, despois da morte do dictador. Será, como sabedes, no ano 78, así, cando entran as mulleres nas escolas e nos institutos. Será, pois, o sistema social e non a familia a que vai introducir as nenas e mozas nas aulas, conseguindo que en poucos anos, mira dos poucos anos que hai, sexan máis as mulleres universitarias que homes en certas licenciaturas. Pensemos como sería a sociedade de ser así desde o comezo da historia. Agora sí, agora podemos tomar a palabra. Pero que palabra? De entrada, permitían que unha muller escribise desde o que é considerado feminino. Contra isto xa se revela, xa alporiza Rosalía de Castro cando escribe: daquelas que cantan as pombas e as flores, todos din que teñen alma de muller. Eu, que non as canto, virxe de a paloma, de que a terei? Pregúntase Rosalía. E xa di que non vai cantar como unha muller pombas e flores. Pero mesmo así, sempre lerán o que queren de Rosalía. E Rosalía sabemos que non foi aquela santiña, nin aquela folclórica, nin aquela muller ignorante que nos propuñan. Rosalía fixo unha obra realista, unha epopea de mulleres galegas do seu tempo, tivo como leitmotiv as mulleres na súa obra, pero foi lida de forma diferente, até que no ano 85 faise un congreso en Santiago sobre Rosalía de Castro e na Festa da Palabra publicamos un número a Rosalía. A partir dese momento Rosalía vai ser completamente distinta, vamos descubrir a Rosalía e seguimos descubrindo a Rosalía cada día e en cada lectura, porque é unha obra aberta. Son, sen dúbida, ela e Emilia Pardo Bazán os nosos próximos e privilexiados modelos, escritoras ousadas que racharon a orde establecida. Eran bruxas que merecían ser enqueimadas na fogueira como Giordano Bruno. A Rosalía apedraron a casa os seminaristas. Ela ben sabía, e tamén o escribía, que aún non les está permitido a las mujeres decir lo que saben e lo que piensan. A estas alturas xa hai moitas que escribimos o que pensamos, o que queremos e como o queremos. Moitas as que traballamos na lingua para non negarnos a través dela. Sabemos que a lingua, lóxicamente, era masculina, porque eran os homes os que a utilizaban e as mulleres estábamos fora diso. Mas agora traballamos na lingua para non negarnos nela, para facer unha lingua adaptada a nós. Mas se podemos escribir e queremos, e podemos incluso, algunhas con dificultade, editar os nosos textos, non podemos evitar sermos excluídas, sermos silenciadas. O silencio é como unha néboa espesa e oscura
que agacha os logros das mulleres. Non nos ven en ocasión porque non nos queren ver. E só cando unha obra consegue rachar o cerco, como no caso da nosa amiga Ledicia Costas, que acaba de gañar o Premio Nacional de Literatura Infantil, supera a Pauliña, sae a luz da consideración internacional, daquela é admirada como a gran escritora que é, pero hai que pasar por aí. Neste momento, son moitas as escritoras galegas que merecen recoñecemento, que superados os tópicos rachan coa norma, rompen co establecido e presentan a testemunha das experiencias femeninas. E non só as dores do parto, que iso é exclusivo das mulleres e non se pudo escribir antes, senón o asombro e o prazer ao coñecer a bebé que xerou ou a depresión que despois esmaga tantas e tantas existencias femeninas e mesmo ocasiona medeas. Se ben é certo que os nosos cerebros e a nosa cognición non son diferentes aos dos homes, si o son as experiencias e a conciencia. Si, amigas escritoras, que ninguna de nós calla no pozo abominable da fachenda. Somos unhas privilexiadas. Mesmo se o noso camiño estivo cheo de atrancos, fomos quen de superalos. Outras non tiveron a forza ou a posibilidade de facelo. Pero están aí e ofrécennos moitas historias, dannos tantos argumentos, tantas angustias e alegrías das que temos os negativos, que podemos revelar e que temos o mandado de facelo. Aí vai quedando, amigas, tanto de nós e das outras onde nos miramos, unha historia que nunca fora contada, que imos deixando nos poemas, nas novelas, no teatro. A nosa existencia xa non é relatada polos outros, xa non temos que imitar a imaxe que fixeron de nós, nin as pautas para sermos mulleres. Somos persoas e agora somos nós as que narramos as nosas historias e facémolas co propio sangue. En palabras de Rosalía, mollo no propio sangue a miña pluma e escribo.